As catro traballadoras do San Xerome en Miliani estiveron arroupadas este mércores 24 de abril por perto de 300 manifestantes, entre veciños, familiares e compañeiros e compañeiras do sector, que percorreron as rúas da Guarda até a Praza do Concello, intensificando así a axenda mobilizatoria que comezou o pasado día 15 e se repite día tras día diante do centro. Estamos cada día pasámolo peor, porque sabemos que se nos está difamando e creo que cada un puxe unha parte da súa vida para o cole e non é xusto que se nos trate como se nos tratou, non? Porque creo que demostramos que dimos e fixemos horas a maiores das que nos correspondía, o sea que ao fin e ao cabo trátase deso, dunha represión de uns anos esta parte. Entre os asistentes atopábanse delegados e delegadas do sector de atención a persoas discapacitadas, que conta cun dos peores convenios do Estado, en opinión da CIGA Ensino, maioritaria no sector en Galiza. Ánxolo Uzau, secretario nacional da CIGA Ensino, sinalou a persecución sindical como detonante dos despedimentos, descartando as supostas motivacións económicas que argumenta a empresa, que vende realizar novas contratacións este mesmo ano. Despedimentos son resultado da represión sindical. Por facerlles fronte a numerosos incumprimentos e permanentes abusos laborais por parte da dirección do centro, acrecentaron os vosos xornada laboral, vulneraron o estatuto dos traballadores, incumpriron os acordos acadados, mudáronvos as vosas condicións de traballo e incumpriron totalmente o convenio colectivo. A CIGA Ensino subliña as graves repercusións que este conflito está a ter para familiares e utentes do centro, nun sector onde se xeran fortes vínculos afectivos. Deste xeito, moitos pais e nais sinalan a pouca sensibilidade da xerencia e a falta de preocupación polas consecuencias pedagóxicas e emocionais motivadas por estes despedimentos. Temos previsto unha manifestación máis longa o sábado 4 de maio. Nada, simplemente eso, agradecer a todas as persoas que nos dan o seu apoio todos os días pola mañán e hoxe mesmo, no que hai unha presencia moi grande, ¿no?